desta magnífica artista que é Elsa Baeza. Bieito Romero, moi boas noites. Como estamos? Boas noites. Bieito Romero, señoras e señores, é un dos grandes gaiteiros que temos na nosa comunidade autónoma. El fundou, entre outros grupos, Luar na Lubre, director da banda Os Resumeiros, que agora mesmo vostedes van a escoitar unha das bandas tradicionais, de música tradicional, máis prestixosas que temos tamén en Galicia nestes momentos, pero con Bieito Romero, señoras e señores, imos esta noite de 6 de outubro, cando son as 11 menos 25 da noite, a cumprir coa tradición, porque as tradicións hai que respetalas e hai que honralas. Isto é como se fora a noite de Reis. Curiosamente, bueno, curiosamente non, é dicir, Bieito e Marisa, que son matrimonio, teñen unha filla que se chama Alba, e que naceu un día como de hoxe, 6 de outubro, é así? Fai 2 anos exactamente. Hai 2 anos naceu, exactamente, fai 2 anos naceu Alba. E, bueno, pois hai 2 anos estaba precisamente por aquí Bieito, e entón estaba recén chegado de ser pai, e felicitámoslo. Oye, pois moitas felicidades para Bieito e para Alba. O ano seguinte, cando Alba cumpriu 1 ano, pois volveu por aquí Bieito, entón, outra vez, pois dixémoslle felicidades, porque foi por estas datas tamén cando estaba aquí. E este ano, 6 de outubro, volve de novo, co que entón, Alba, felicidades, Marisa, felicidades, Bieito, felicidades. Moitas gracias, Galloso. E nada mellor para felicitar a túa filla que dirixir unha vez máis esta magnífica banda, vamos insistir, unha das máis prestixosas de Galicia, que son os Resumeiros de Elviña Castro. Hai que decirlo todo. Un aplauso para Alba, para Bieito, para Marisa e para os Resumeiros. Gracias a ti, Bieito. Vexan vostedes esta magnífica interpretación que nos fan da música popular da nosa terra. Os Resumeiros. Un aplauso.
os rexumeiros de Elviña Castro, que nos acompaña.